sós. Usan beneficios e pagamos nosas perdas. Iso non o tapan ni farrapos ni bandeiras. Non hai tregua xa máis na contenda, porque vida só hai unha, pero a dignidade eterna. Despertas a esta fera berra nesta guerra que lle espera. Non sopes as consecuencias cando a paz é cousa etérea. Se semella unha quimera, sempre en garda está de alerta.